Hola, hola, moi Hola. boas. É que nós seguíamos na foliada de onte. Desculpade, non sei por que a xente non sigue bailando na foliada. Eu tampouco. De repente pasou a noite e aquí estamos no concurso de Xiradela. Moi bons días a todos, benvidos e benvidas ao 25º concurso de música tradicional na modalidade de grupos de pandeiretas e pandeiretos que organiza pandeiretas e pandereteiros que organiza a Asociación Xuvenil Xiradela coa colaboración do Concello de Arteixo. Esta é unha edición moi especial do noso concurso porque celebramos nada máis e nada menos que 25 anos mantendo viva a nosa música tradicional. Un cuarto de século que no que seguimos a traballar con ilusión pola súa preservación e transmisión, gracias ao apoio e a implicación dos grupos participantes que ano tras ano enchen este espacio de son, cor, forza e identidade. Todos os anos son especiais, pero hai que recordar que este ano, ademais, é moi especial porque as letras galegas, como ben todos sabemos, dedícase precisamente a todas estas cantareiras que transmitiron a música tradicional. Esta edición xa era especial, aínda é máis por coincidir coas letras galegas, como estaba comentando, porque este ano se dedica ás pandereteiras galegas. Unha merecidísima homenaxe que a todas estas mulleres que coas súas mans e coas súas voces gardaron durante xeracións o noso patrimonio musical máis auténtica. Pandereteiras anónimas, ou non tanto e valentes, transmisoras do saber, cultura e tradición. Que mellor forma de celebrar este aniversario que recoñecendo o legado destas mulleres e escoitando o traballo das novas xeracións que recollen o seu testemunho con orgullo e respeto. Hai que recordar que ao final a música tradicional ten que estar viva porque ten que estar en nós todos os días. Cando facemos o noso día a día e utilizamos a música tradicional, pois estámola conservando e mantendo. Efectivamente. Entón, recordamos que nos estamos perdendo. Aste perdendo ti. Que mellor forma de celebrar este aniversario que recoñecendo... Dada aí. Temos que volver para baixo. Non, recorda que dada a capacidade limitada, Anotámolo mal. anótachelo ti. Recordamos que dada a capacidade limitada do auditorio e a grande afluencia de público non está permitido reservar asentos. Pero bueno, xa estades sentados. Nada. O público non poderá acceder ou abandonar a sala mentre os grupos estén actuando só durante os aplausos e a presentación de cada grupo, seguindo as indicacións da organización, e os teléfonos deberán estar silenciados. Imos dar paso agora á lectura das bases que rexen este concurso. É un concurso no que poderán participar agrupacións xuvenís, culturais, recreativas, folclóricas, veciñais ou de calquera outro tipo que o desexen. Haberá 4 categorías determinadas pola media de idade do grupo. Ningún membro do grupo poderá superar en máis de 2 anos a idade máxima da categoría. Categoría A, ata os 9 anos. Categoría B, de 9 a 13 anos. Categoría C, de 13 a 17 anos. E categoría D, de 17 anos en adiante. As persoas participantes non poderán concorrer en máis dun grupo, como é lóxico. Os grupos participantes poderán ser femininos, masculinos ou mixtos e é obrigatorio o uso de traxe tradicional. Os premios serán os mesmos en todas as categorías. Primeiro premio, trofeo e 300 euros. Segundo premio, trofeo e 200 euros. Terceiro premio, trofeo e 100 euros. Haberá, ademais, un premio ao mellor vestiario en categoría que consistirá nun trofeo. Cada grupo terá un tempo límite de 5 minutos para interpretar as pezas coas que tomará parte no certame. O grupo que exceda dito tempo quedará descualificado, que non vai pasar seguramente. O xurado será nomeado pola Asociación Xuvenil Xiradela e os seus fallos e acordos serán inapelables no momento da cualificación. O xurado terá en conta, por un lado, a autenticidade da peza que terá que ser tradicional, a súa dificultade, a afinación e a interpretación. A participación no concurso implica a total aceptación destas bases. Non se admitirá ningún cambio fora de prazo de inscripción. Igualmente, a organización resérvase o dereito de exixir o DNI ou o libro de familia de calquera participante que semelle dúbida de idade, ben por requerimento de calquera agrupación, de algún membro do xurado ou porque o estime oportuno a comisión organizadora. En caso de negarse ou de non presentalo, quedará descualificado ou descualificada. Unha vez rematada a actuación, todos os grupos participantes en cada sesión e a avaliación do xurado daránse a coñecer os nomes dos grupos gañadores e entregaránse os trofeos. Os premios económicos se verán aboados mediante transferencia bancaria. E tranquilos, xa rematamos o noso discurso, a nosa Leria con todo isto das bases, que xa supoño que o lestes, e seguimos.
Nesta convocatoria non participarán os grupos da Asociación Xuvenil Xiradela. Vale? E o xurado está formado por Cristina González Laya, de Santiago de Compostela, compoñente da agrupación folclórica Cantigas e Agarimos dende Cativa, nas seccións de baile e pandeireta, actualmente vinculada a esta última. Formou parte de outros grupos como a Asociación Cultural Nos de Sobradelo, a Ponte Bella de Teo ou Pinguela de Mama como mestra de pandeireta. E a nosa compañeira Belén Mato, que é membro da Agrupación Cultural Arume de Verdillo dende os seus inicios e na actualidade é a presidenta desta identidade. Foi profesora de baile e pandeireta en varias asociacións da comarca e é unha das fundadoras das Cantareiras de Verdillo no ano 1990, grupo ao que segue pertencendo hoxe en día. É tamén integrante do grupo de baile tradicional Bilitroque da Asociación Cultural Arume. Guillermo Ignacio Costa é mestre, músico e compilador de tradición oral galega dende finais dos anos 90. Foi fundador de Quempallou ou membro do grupo de pandereteiros O Tear de Llerena. No seu labor como divulgador da nosa tradición oral foi asesor musical do Alalá, da Televisión de Galicia, e colaborador en prensa, radio, e ten editado diversas monografías sobre a cultura, a música e baile tradicionais. E agora, queridos compañeiros e compañeiras, vamos a empezar co concurso en sí. Pero o importante é que isto, aínda que é un concurso, non deixa de selo, pero é para que todos o pasemos ben. Para que o pasedes ben vos, todo o público, e para que o pasen ben todos os participantes, non? Entón, vamos a comezar agora coa categoría A de grupos de pandereteiras e pandereteiros. Vamos a empezar polas Abelaíñas, da Asociación Veciñal de San Miguel de Vilela, que nos interpretarán Jota, Muñeira e Paso Dobre de Sabaceda, de Santa Comba. Un aplauso para a súa entrada, por favor.
A continuación, Pícaros, da Escola de Música e Baile Tradicional de Coirós, van nos tocar rumba, xota e muiñeira de Verdoais e Vimianzo. Un forte aplauso. E vamos continuar agora co último grupo desta categoría, da categoría A, que son Paroleiras, da Asociación Cultural Xacarandaina, que nos van a interpretar agora Muiñeira e Maneo de Imende, do Concello de Carballo. Un aplauso.
Ben, pois unha vez rematada a categoría A, damos comenzo á categoría B de grupos de pandereteiras e pandereteiros de entre 9 e 13 anos. Comeza tocando a peza Franzomel do grupo de baile e gaitas de Santalle de Santa Cruz e Añás Xota e Rumba de Lourido, Colvelo. Un aplauso, por favor.
E agora, dende a Escola de Música e Baile Tradicional de Vimianzo, chegan nos Vimianciñas, que interpretarán, xa que veñen dende ali, Xota Muñeira e Rumba de Verdoias, do Concello de Vimianzo. Un forte aplauso, por favor. Seguimos.
co grupo Petís do Castromao, do grupo folclórico Ciar de Castromao, van nos interpretar Serán do Barral, Gargamala, de Mondariz. Un aplauso. E agora continuamos porque dende a Escola de Música e Baile Tradicional de Castro Caldelas chegan as Fumejeiras Caldelás, que nos van a interpretar Xota e Muñeira de Muño de Zas. Un forte aplauso.
A continuación, o grupo Repoludas da Escola de Música e Baile Tradicional de Coirós interpretarán canto, muiñeira, maneo e empuñada de Anxerís do Concello de Tordoia. Un fuerte aplauso, por favor. Ay, la parroquia de Anxerís, daquela terra.
E agora, desde o Concello da Coruña, chega a nosa Asociación Cultural Xacarandaina co grupo Xoaniñas, que vai interpretar Fuleada en Arcos, do Concello de Mazaricos. Un forte aplauso.
E continuamos, como non podía ser de outro xeito, agora coas lareteiras da Asociación Folclórica Santiagiños de Boimorto. Vanos interpretar agora Ruada en Bardaos, do Concello de Tordoia. Un forte aplauso.
Dende a agrupación Amigos de Gaita de Ribadeo, o grupo Ruliñas vai nos tocar Paso Dobre, Xota e Muiñeira de Ribadeo, no Concello de Ribadeo. Animámolos aí! Vemos que entre participantes e tamén repertorio da zona de Trazo hai moito por aí. E agora pois veñen os da Asociación Cultural Os Xeitosos de Trazo, o grupo Os Castros, que van interpretar Muiñeira Maneo e a Jarrada de San Mede, do Concello de Tordoia. Un forte aplauso.
María, Adolfina, Rosa, Herminia, Josefa, Pepa, o lote de mulleres e mulleres que fixeron que a día de hoxe isto hoxe poida estar aquí presente e vivo foi innumerable. Por qué? Pois porque en todas as aldeas ao final o que se facía era traballar e síguese facendo, que claro, aquí a xente é moito da Coruña aquí, por esta moi cercana, Xente pero que traballa pouco. xente que traballa pouco, pero claro, acompañados aos labores diarios. E non ten tempo. E tamén é verdade, poden traballar moito, non ter tempo, pero acompañados aos labores diarios da labranza e do campo, ao final estaba sempre a música. A música que era basicamente a voz das mulleres e dos homes tamén, pero sobre todo das mulleres, e os instrumentos de percusión. Iso foi o que permitiu que se estiveran divertindo durante tanto tempo. Claro, hoxe temos un lote de aplicacións, temos un lote de redes sociais que nos fan que teñamos moitísimo menos tempo para dedicarnos á música. Pero naquel momento non era así. Home, e digo eu, a min escoitar, cantar, como están facendo todas estas rapaces e rapazas, non sei, tírame un pouquiño para... Pídeme bailar. Ti non me poderías enseñar un pasiño, dos... Un pasiño? Mais que nada para non dar vergoña nas foliadas. Nunca das vergoña, home. Bueno, Ves, eso é un malo que ten a xente que pensa que vai dar vergoña por calquera cousa. Non, non, non. A xente vai ás verbenas e baila. Vai a unha foliada, se non baila mellor baila, peor, pero ten que bailar tamén. Vamos a bailar en un Pois é maneo, que- vamos a bailar un maneo aí. Vamos dicir aquí a esta xente que nos anime. Por un lado temos que dicir unha cousa, temos que dicir que o xurado non está nada ben, porque ten unha labor dificilísima tendo en conta o nivel que estamos Me queda vendo cas ganas de hoxe aprender aquí. outro punto. E ademais que esta xente, dicir, estades ben por aí, pero eu vexo, bueno, non vos vemos moito por culpa dos fogos, pero vexo vos moi apagados. Borrada aí, animadvos un pouquiño, veña, que medre a música tradicional, que medre, va! A ver, o. Que medre a música tradicional, medre! A ver, todos xuntos. Medre a música tradicional, medre! Aí, home, un forte aplauso para todos vós, que iso é importante. Porque senón estades así un pouquiño apagados, de feito xa chamamos agora ao Concello para que veñan retirar un cacho das cadeiras que hai por aí, porque non hai espacio para bailar, e a xente, aproveitando que hai unha música tan brutal en riba do escenario, cando cantan elas, non cando falo eu, Home, sí. aproveitando que hai esa música tan brutal, pois, home, podíamos facer aquí xa unha foliada. Foliada Non é mala de idea, Xiradela tamén, acompañada co concurso. Bueno, vamos dar paso a seguir. Sí, imos dar paso agora á categoría C de grupos de pandereteiros e pandereteiras de entre 13 e 17 anos. Comenzan as xaviñanas da Universidade Popular de Corcubión, que van tocar pandereteira, non o dixen ben, pandeiretada de Brandoñas do Concello de Tordolla. E xa vemos que Tordoia hoxe está tendo aquí moitísima importancia. Tordoia versus Un forte Pazo. aplauso para Pandeiretada de Brandoñas.
continuamos con esta animación musical, que para o xurado non é tan animación musical, senón que é un pouco de traballo, pero bueno, para os demais está de maravilla. E agora ven o grupo Silandeiras da Escola de Música e Baile Tradicional de Coirós, que nos interpretarán Serán de Sequeiros, de Pazos de Borbén. Animadeos, por favor.
Canta xente hai que pensaba que os querían, E non é verdade, que claro, a picardía que está aí en todas as coplas é unha maravilla, verdade, Eva? Verdade. En fin, seguimos co grupo Tarabeleiras de Amigos da Gaita que nos van interpretar Muiñeira, Maneo e Pasodobre de Rodís no Concello de Cerceda. Viva Cerceda!
Non mo queres dar, Que bonita a parroquia de Rodís, porque ademais ao lado hai unha parroquia maravillosa onde nacín eu, que é Sofán, que viva Sofán. Vamos agora, cada un hai que tirar para o seu. Vamos agora co grupo Cabaleiras do Camiño da Asociación Recreativa Cultural e Educativa Pedras Miúdas. E vanos interpretar un serán, o serán de Barcia de Mera, do Concello do Covelo. Vamos alá. Bueno, xa que ti dixeches de onde eras, que és de Sofán, eu tamén vou dicir que son do Oseiro. E agora... Medre Oseiro! Medre! Bueno, agora Pingas de Son, da Asociación Cultural Xacarandaina, vanos interpretar Cantares de Cances do Concello de Carballo. E Medre Carballo! Que Medre todo. De Bioño
olvidar tan un poco, tan un poco. Manolo, Manolo, Manolo. Aló vai Carballo e algunha xente parece que quere marchar porque dixeron, bueno, xa actuaron os de Carballo, xa de Carballo non eran, pero eran dunha boa terra as coplas. E temos que dicir que, bueno, estamos facendo un pouquiño tempo para que o xurado tamén acabe de tomar as anotacións, porque cambiamos de categoría. Correcto. Vamos pasar agora para a categoría C e comezamos, perdón, Categoría D. acabamos a categoría D, querido xurado, non vos equivoquedes, non vaiades a valorar dúas veces. Non te equivoques, tío. Vale, acabamos a C e pasamos a categoría D. Agora está todo correcto, tranquilos. Xa lle dixen eu antes a Eva, son un pouco hiperactivo eu. Teño tendencia a querer correr, pero bueno. Falar e falar e falar. É falar, que porque me deixaron isto escrito, senón falaba eu Juan Lenchía toda a mañán eu falando. E pasamos agora para a categoría D, do grupo de pandereteiros e pandereteiras que van desde os 17 anos, como o noso caso, hasta diante. Hasta os que xa estades xubilados, como se cadra moitos que hai por aí adiante, non sei. Así que empezamos agora con Castromao. O grupo de guriñas de Cear Castromao de Mondariz que cantará, como non pode ser de outro xeito, Cantares de Castromao. Cantares de Castromao, do Concello de Mondariz. Un forte aplauso.
Continuamos co Grupo Meigallo da Asociación Cultural e Deportiva Carcaxía, que nos van interpretar Serán de Traspielas do Concello de Fornelos de Montes. Un forte aplauso. La cola que va la mía y la de mi camarada. La cola que va la mía, la tuya no vale nada. Ay la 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 la, ay la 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 la. Con esta caña de bajo, a lo largo lo tendido, por esta calle a lo largo anda mi amante perdido. Ay la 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 la, ay la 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 Así días me levanté, como cantando perdido, en esos perros de casa que tendrá por aquí unido. Ay la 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 la, ay la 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 la. Aunque me voy, no me voy, aunque me voy, no te olvido. Aunque me voy con el cuerpo, no me voy con el sentido. Ay la, ay la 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 la, ay la la, ay la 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 la, ay la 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 la. Las estrellas por el cielo y esta por la carretera. Mi corazón por el tuyo conspira la noche entera. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Hoy del viñedo abro, en la flores del rasogue. Hay que cortar una pola, gana y dos corazones. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. A Buenos Aires me marcho con intención de volver. Pica sardina que encuentro, la sangre te de beber. A Buenos Aires me voy mañana. Me diré, no me voy, que no me puedo apartar. Una noche me crió, a Buenos Aires me voy mañana. Me disparo Brasil, aunque no gane dinero, para que digan las cosas, que la y vengo brasileiro, a Buenos Aires me voy mañana. Vamos a facer un pouco de barullo. Xa lle dixen eu a Eva, bueno, vou facer un pouquiño así de rador tú e dixemela, no, por favor, compórtate, fai o que teas que facer, pero bueno, a mí non me Non o gusta pode estar evitar. quieto.
É como un pouco de barullo porque agora ven o grupo Barulleiras dos Santiaguiños de Boimorto. E vannos a cantar agora os Cantares do Furriolo, do Concello da Bola. Un forte aplauso. Eu vai museu, estou resolvido a arranjar mulher,
Continuamos co grupo Airexa, da Casa Cultural Artística e Deportiva de Areas, que nos vai interpretar Cantares de Mondariz, do Concello de Mondariz. Un forte aplauso. Para Mondariz, non? No me deixa respirar, Ainda
E volvemos a traer outra vez aquí ao escenario Cantijas de Masaricos, da man agora do grupo Os Batáns, da Asociación Cultural Os Xeitosos de Trazo, que nos interpretarán Xota Muñeira e Danza de Cabanude, de Arcos. Un forte aplauso.
E bueno, tranquilos que supoño que estades pasando de maravilla, pero por si estades cansados de estar quietos e sentados no asiento, estamos a punto de chegar casi ao final das actuacións. Sí, vamos rematar agora o que a fase do concurso e o grupo Seixebra do grupo de baile de gaitas, de Santalla de Santa Cruz, vanos interpretar Serán en Barro de Arén de Cercedo de Cotobade. Un forte aplauso, por favor.
Fomos chegando ao final con isto do concurso, pero bueno, ainda nos queda algo máis por facer. Agora temos que deixar tamén descansar ao xurado para que non descansen, senón que decidan a ver quen son os que levan os premios, porque merecen todos un premio enorme. Pero bueno, o premio que xa lle vai dar agora mesmo o público é un forte aplauso, non? Un premio para todos os participantes. Bueno, como decía Liñares, xa remataron as actuacións de todos os grupos do concurso e mentres o xurado delibera, este ano temos unha actuación especial, xa que, como ben sabedes, estamos de 25 aniversario. E por iso está hoxe... Estás de 25 aniversario? Eu sí. Parabéns, moitísimos parabéns. Gracias, 25. Cumplín onte. Como decía, temos hoxe connosco a dúas persoas moi importantes nesto dos cantares de Galicia. Unha é... Somos nós. Perdón, sigue. Tío, xe levase. Sigue. Bueno, decía, está con nos Lupe Blanco, Josiño da Teixeira, regueifeira e regueifeiro dos máis coñecidos e importantes de toda Galicia, que levan espallando a regueifa por todo o territorio galego desde hai moitos anos. Pois eu creo que sí que deben de ser coñecidos e son importantes, pero como eles agora mesmo non teñen o micrófono e o temos nós, vámonos chamar, pero primeiro vamos a aproveitarnos un pouquiño deles. Aquí están, vexos vir por aí. Pero, querido compañeiro, vou botar a primeira, por aquí se me achega o Josiño da Teixeira. É que viva Bergantiños do Concello de Coristanco. Aquí está a compañeira, ela é vos Lupe Blanco. Que ben cantou este home, a rexeifa é o noso. Escoitei aí presente, aplausos para o Galloso. O chaval eche un crack, ai a mi xa me entra tos, e co ben que che rejeifa, ai a que viñemos nós. Ten que rejeifar e ben e voucho decir a tal hora, ven a escola de Carballo, eu sonlle a profesora. Ai, justo mo que dixeches, e falache satisfeita, pois tes unha aluna mija, adiantouche pola dereita. Iso sí que é verdade, e canto xa deste lado, penso eu que o Liñares é alumno ventaxado. O chaval eche un crack, eu a ti che vou dicindo que pasa aquí adiante que a mitad están dormindo. Pois eu non lle vía a xente e agora xa o noto, tan me xa aquí deslumbrando, trouxestedes moitos focos. Eu non sei o que che pasa, a verdad que xa reduces, e para falar da xente teñen que encender as luces. Vai cantando a modiño que nos vai chegar o bran, miro na primeira fila, tan grabando po Instagram. Ai, que graben pa onde queiras, o momento irresistible, ai, aquela está grabando, aquí os amigos invisibles. Vexo amigos invisibles, xa cho dixo a bufe, as cadeiriñas baleiras deben ser as do PP. Ai, justo mo que dixeches, eu aquí é unha sepultura, non xa me rimaron aquí, porque aquí hai moita cultura. Non me vou meter con eles, voucho decir a bufe, estamos en terra allea, é a terra do Inditex. Vamos a cambiar de tema, xa cho dixor de repente, que vivan todos os cabrais, viva 25 de abril sempre. Epa aí, viva 25 de abril. Temos que rejeifar e ca cousa tamén sabela, 25 aniversario do concurso en Xiradela. E a cousa é especial, eu veño de Redondela, damoslle unha ovación e que viva
Un pouco de ansia. Gracias. Cantan modo tanatorio, eh? A ver, Quitamos o modo tanatorio e Exacto, poñemos o exacto. modo lúdico festivo, vale? Veña cá aí. daquela imos cantar que isto vai a ser genial. Nós cantamos o principio e vos cantades o... Ostras, Agora quitaron a ansia, aí fala esta tarteira, damoslle unha ovación, que vivan as pan. mi madriña como cantan, isto non é un disgusto. Vendo a público cantar e agora sí que hai concurso. Ai, espera tu momento, eu che podo asegurar que estar vendo por reloj non é hora de marchar. Non te metas co chaval que é listo como un besbello. Estou mirando pro da esquerda, creo que nos tomou medo. Eu non sei o que pasou, a miña cousa non me importa, estes deben ser os importantes e o chaval echou escolta. Non o dixas ti moi forte que eu vou cantar de balde. O mellor dos importantes, un deses será o alcalde. Desas cousas non entendo, nesta terra eu non morro, aí na fila de atrás temos las chicas de oro. Mirei as chicas de oro porque eu son reja e feira, mais mirando para as tres parecen as tan xugueiras. Pois se miras por o lado neste sitio tan fermoso, se lle miro po peinado do lado é galloso. Temos que cantalo forte e non é ningún disgusto. O premio que vos van dar é do Leiría de Buño. Hai que vivan todos os premios, isto é unha fermosura, pero quen jañou aquí janou a nosa cultura. Pois si que jana a cultura, diu aquí a reja e feira, ademais letras galegas, homenaxe ás pandereteiras. E hai che moito nivel, a verdad que non é doado, hai damoslle un forte aplauso e que viva o xurado. Hai que darlle un aplauso a ese xurado, porque escoitei o concurso e teñeno complicado. Non o teñen complicado, mai la cousa fica embora, cando den os resultados, nos vamos quedarches fora. Estou mirando para o medio, echo unha barbaridade. Mira pras dúas cámaras, creo que a teu vejar. Eu non sei o que che, este sitio é moi chachi, oi coa pinta que ten, parece un paparazzi. Tanos aí el grabando, mirando para ese lado, mas non sei o camarógrafo que o vexo aí deitado. E hai che 4 sofás, dixo cho de corazón, non veu ni un o reservado, debe ser a oposición. Eu quero baixar para baixo, do revés e do dereito, co millor por ese lado pode haber rejeifeiros. Aquí está todo vacío, a verdad que non o ves, acabo de darme conta, é a cúpula de Inditex. Falas metidín de tes, non é cousiña calquera, estou mirando para eles e non hai ningún Ortega. E vamos para onde queiras, isto é para flipar, acercámonos a xente e xa empezan a temblar. Que levanten agora a man, que a copla xa bruña, a ver cantos hai aquí da provincia da Coruña. Mi madriña, ganamos por maioría. Vou no poñer máis difícil, dende logo non o nego, hai que levanten a man os que falan sempre en galego. Gustoume esa copliña, voucho eu dicir de balde, a primeira en levantala foi a miña amiga Carme. Ai, que viva túa mija, mal rayou a mí me coma, vivan as pandereteiras e que viva o noso idioma. Viva! Aplauso aí! Preguntei pola Coruña que non é ningunha perda, mais había de Mondariz, donde están de Pontevedra. Epa aí, Pontevedra aquí, mi madriña. Cuidado, que saliu o Club Aquí de Fans. están os da parroquia e teñen moito glamour, aí viva a xente do norte e tamén aquí a do sur. Ai, che un de Pontevedra, do
Ondariz, este xa é portugués. Vamos a cambiar de tema. Hai de noite ou de día. Ai, prefiro ser portugués. Hai que viaxar por Turquía. Non vamos ir polo lado que diso xa imos fartos, é que eu son da Coruña, ando che movendo os marcos. Ai, Timot, veo que queiras. Eu aquí non me despido. Ai, mira po elemento que está vendo o partido. Ai, Era o que me faltaba, imos a facer un trato pra virnos facer rejeifa e non nos fai puto caso. o chaval pasa de norbo, a trátalo dusté. O chaval puxo os cascos. Está vendo MotoGP. Daquela vou preguntalo, voucho decir de antemán, vai nos ti radiando eso e dime xa como van. O chaval non se entera, parece moi boneno, como vía sitios vacíos, meteron de relleno. Por se hai información e dixo a xa de corazón, se hai algún que lle importa, dis que jana un español. Eu non sei aquí quen jana, isto é para flipar, vente para Ripelupe, justame velos temblar. Imos pra ese lado, vai Josiño e Maila Lupe, que mirando para arriba, aquí está a xuventude. Aquí está a xuventude, voucho a decir en verso, hai a rima que me cuadra, que parecendo in. Non te metas cos chavales, eu xa dixo rejeifando, choca mai esas 5, creo que estás alucinando. O chaval está alucinando, contigo non me meto, nunha están acostumbrados que cantemos en directo. Ai, no que decir ben forte, canto que me dá gana, nos cantamos en directo, non como os da Panorama. Ai, dixeche unha verdad, e a ti vais eche olla, non é sala Panorama, que tamén a parir de noia. Veño para aquí, para arriba, e xa che dou eu a pista, faime moita ilusión e saludar a outro artista. Ai, artista eche este do dereito ou do bolso, hai que me arrimei a él e xa agarrou no bolso. É desconfiado. Hai xente moi importante e non me subo a parra. Mira, tío compañeiro, que echados do fondo da barra. Ai, gustoumo que dixeches, e a min xa me entratos falar do fondo da barra. Un aplauso para Dios. Usted tranquila, usted tranquila. Tamén o vou a dicir e cambiando a melodía, quero darlle outro aplauso ao que fai fotografías. Ai, que viva o aplauso, son da parroquia do Viso, pero tranquila miña Lupe, hai que el cobra por iso. Ponte aí, meu compañeiro, que ti erbo rejeifeiro, pra o que quitan as fotos tamén che un gran jaiteiro. Ai, gustoume esta foto, díjocho de corazón, para estar a miña altura, subiches un escalón. Tase metendo comigo e non é ninguna pena, maldita gracia me falle que me chama min pequena. Ai, tranquila miña Lupe, díjocho de corazón, o que che pasa non eres pequena, é que eres algo tapón. Vai non entender a xente, agora que o sentín, tame chamando pequena, pero a talla xa din. Ai, a talla dala sempre, justame a ti de parella, ai, ti eres o tapón, eu son a túa botella. Como me gusta esta xente, e dixo xa de repente, quero pedir un aplauso, aquí hai boa semente. En Arteixo hai futuro, a verdade non o ves, e é polas pandereteiras que non é por Inditex. Iso sí que é verdade, é a copla é de traca, e aquí en Xiradela tan checas bodas de plata. E traballa todo o mundo, dixo vos de corazón, para a xente que non se ve, hai aplauso por de son. Tou
escoitando esta xente por aquí máis nese lado, nos pedimos os aplausos e sonche todos guiados. Ai, aquí hai boa xente, de nos ainda non está farta. En vez de concurso xiradela, parece a festa das palmas. Gústame moito vir hoxe baixo para este lado, creo que aquí o da cámara xa o temos mareado. O da cámara, meu amigo, hai neste fermoso día que temos un amigo en común, o amigo da peluquería. Tô mirando pra señora que hai que ter moita cordura, ca postura que nos puxo vai coller outra postura. Ai, si miro pra señora, ai, aquí xa moito pouco reza, coa cara que la ten, manda cho bolso a cabeza. Deixa tranquilo, señora, hoxe é día de festa, seguro que toca ben, ela pode ser as mestras. Miro para do seu lado, aquí este fala barato, ainda non quitou a cazadora, ai, falla o termostato. Pois díjolle unha cousa que hai que ter moita cultura, eu creo que hoxe aquí temos boa temperatura. Ai, atende pa aquí, Lupe, ai, pa min eres un mito, ai, agora do MotoGP acaba de entrar no circuito. Vai nos Quitou os cascos. Vai entrarnos no circuito, miños señores e zonas, tô mirando o compañeiro, debe ser do Barcelona. Eu non sei de quen che, hai aquí nunha rotonda pa que non nos metamos con el, aí entrou na nosa ronda. Quería eu saudalo, cada un sabe o que di, vexo que está algo triste que lle perdiu o Madrid. Está triste. E cos do Barça son artistas, eu che podo asegurar, teñen o Camp Nou para xogar e o Bernabéu para entrenar. Tamén dixo outra cousa que aínda que alguén non o crea, estamos cantando de fútbol, mais este non ten idea. Iso é unha cousa certa e eu non che levo a fama, eu só falo de fútbol e apoio o que gana. Era o que nos faltaba, agora xo teño dito, viñamos de pandeiretas, acabamos co Deportivo. Ai, vamos para onde queiras e de forma moi rotunda, eu como son al lado sur, non toco coas de segunda. Que me matan, que me matan. Non me gusta o fútbol, que conste la Biblia, Pero Regueife así. Iso eu non o sabía, pero non é ningunha perda. Pensei ti que eras do Depor, resultou que era do Celta. Acabo de dicircho antes, e sempre cuido os modos según o sitio que vai, a verdad que son de todos. Imos a tocar daquela, imos nos facer a festa. Creo que hoxe escoitaron moi pouquiñas pandeiretas. A verdad non escoitaron, eu agora xa me pauso. Si vos gustou o que fixemos, dadenos un pequeno. Ei, paí, aplauso aí. Moitas grazas. Viva Arteixo! Viva Xiradela! Bueno, pero agora estou pensando eu que xa que escoitastes tantas pandeiretas, pois tamén, por aquí, vexo xente moi artista, xente que seguro que sabe cantar, Que che parece se cantan eles tamén un retrouso con Non me nós? parecen en obligación. Agora, xurados somos nós, a ver como cantades. A ver, a ver, a ver. A ver, Dalle, Lupe, dalle. Lara lai lara lai lara lai lara la lara lai lara lai lara lai lara la lara lai lara lai lara lai lara la lara la. Vale, por favor, os do son. Mandarlle un cable aquí ao chaval dos cascos e poñelle a melodía porque non canta. Poñedelle a melodía polos cascos. Escoitalo MotoGP, ca Jota do Vilar é o mellor do mundo, Vamos alá. Outra vez. Lara lai lara lai lara lai lara la lara lai lara lai lara. Daquela vou eu cantaré, canto esta melodía que hoxe aquí en Arteixo faime
Tamén che dixo Lupiña e eu contigo non me meto. Vivan aquí as bailadoras e o público perfecto. La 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 arriba. La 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 la. Ai, mira pros bailadores, ai diante de toda audiencia. Eu creo que o Liñares fainos aquí a competencia. La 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 la. O chaval jana che cartos, agora é bailador, agora vai cobrar doble, que fixo presentador. La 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 la. Non se escoita. Vamos MotoGP. Que ben que che bailan estes, agora xo digo alto. A ver se nos bota un punto e tamén nos bota un canto. O que acabas de decir debíalo ti saber, que a mellor é bailadora, aí é sempre a mu. La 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 la. Mirade para esta xente que sí que son vos cantantes. Nos botamos moitas coplas, a ver quen se cansa antes. Justo me o que dixaches, mai la cousa fica embora. O teu amigo Liñares anda coa lingua de fora. La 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 la. La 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 la. Tamén che dixo unha cousa, agora non o discuto. Eu teño che moitas coplas, a ver se saca puntos. Para donde foches, Lupe, tocas con tanta elegancia. Agora boto cha copla, é unha copla a distancia. La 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 la. Non se escoita. La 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 la. Que ben que che cantan estes, eu veño de Bergantiños. Xa parece o festival do Camiño. Ai, mira de donde ven e con ela non me meto. Ai, venche de Bergantiños, ninguén nace che perfecto. La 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 la. Pois debo de ser perfecta, e xo digo a ti perdona, que xa encenderon o foco, los focos a mi persona. La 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 la. A verdad que eres perfecta y con orgullo yo dijo, pero lo sueles perfecta cuando cantas ti conmigo. La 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 la. Estábamos esquecendo, e xo dixo nun momento, avísote xa Liñares, esto é o calentamiento. La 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 la.
E xa imos rematando, cantando de corazón. Agora damos aquí, hai unha forte ovación. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Espectáculo completo que non pasa a diario. Rematamos nos ca copla saíron do escenario. Sigen coa deliberación, o asunto está que arde. Como sigan con este ritmo, marchamos ás 5 da tarde. Estou escoitando o concurso e agora non me gano. Esto vai durar máis horas ca onte no Vaticano. Ai, gustoumo que dixeches, isto éche un desastre. Ai, se como Vaticano acabaremos o martes. Pois non era mala cousa, e agora que o dices, podíamos nos tocar e facer un récord Guinness. Ai, facemos lo que queiras, estás como unha tarteira. Antes botamos unha jota, agora vai unha... Controlan, Nos botamos o que queiras, xa cho dixo a tal hora. Temos nos pra todo o día hasta que nos chimpen fora. Ai, aparte mola moito, dixocho de corazón. Nunca ensaiamos xuntos porque é improvisación. Iso sí que é verdade, tamén a boto de balde. Como di un compañeiro, ensaiar é de cobardes. Ensayade de cobardes, a verdad que non envidio. Traballando desa forma, botaronos de algún sitio. Pero tamén o vou dicir que xo dixo neste lado. O mellor con esta rexeifa xa non estamos contratados. Ai, tranquila, miña xente, deixa de facelo mono. Vamos darlle un pouco de brío que a xente dalle sono. Damoslle nos o que queiras, que nós temos moito inxenio. Ai, a ver se o xurado tamén nos dá un bo premio. Non acabou o MotoGP, ai, diciste fala barato. Ai, acabo de darme conta que o chaval quedou sin datos. Debiu acabar os datos e dicilo imos fartos, porque mirando pra el o chaval xa quitou cascos. Ai, punta tío Juifi, a verdade me valeu, si queres seguir vendo. Ai, comparto xa aquí eu. Ti mira pro compañeiro, dixo cho de corazón, solo lle falta o volante, xa se sentou no sillón. Ai, gustoume o que dixeches. Ai, non vendeche la moto. Un aplauso ao condutor e para os dos copilotos. Tamén teñen que cantar? No. Veña, no. Palmas. Hop, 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 hop. Daquela imos cantar e que hai que ter moita cordura. Daquela imos cantar e que hai que ter moita cordura. Pra saber se a esta xente lle falla a temperatura. Ai, ai, la, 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 ai, la, ai. Ai, la, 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 la. Ai, miro para esta xente, isto é para flipar. Ai, miro para esta xente, isto é para flipar. Ai, si alguén lle patece, pode subir a bailar. Ai, ai, la, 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 ai, la, ai. Ai, la, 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 la. Convidamos a quen queira, eu xa dou aquí na testa. Convidamos a quen queira, eu xa dou aquí na testa. E que viva Xiradela, e que viva esta festa. Ai, ai, la, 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 ai, la, ai. Ai, la, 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 la. Levan 25 anos, iso é unha gran verdade. Levan 25 anos, iso é unha gran verdade. Ai, que viva Xiradela, isto é humanidade. Ai, ai, la, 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 ai, la, ai. Ai, la, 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 la. Temos que nos dar un dato que eu antes falei de buño. Temos nos que dar un dato que eu antes falei de buño. O premio que van gañar creo que che é de rulo. Ai, ai, la, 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 ai, la, ai. Ai, la, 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 la.
Ai dixéchelo moi ben, eu a ti xa te alababa. Ai dixéchelo moi ben, eu a ti xa te alababa. Quería dicilo antes, pero eu non me lembraba. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Tende lo que comprendere que tamén a digo en balde. Tende lo que comprendere que tamén o digo en balde. Como ven de Redondela este ten unha hora antes. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Non empecer miña Lupe, ai a terra non se move. Non empecer miña Lupe, ai a hora non se move. Que vos pasa aquí arriba, ai que aquí sempre chove. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Pois voucho explicar cantando con alegría. Pois eu voucho explicar cantando con alegría. É que ademais da Coruña, ai, nos chomos che Turquía. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Pois firmamos o contrato que non che pareza mal. Pois firmamos o contrato que non che pareza mal. Vos quedarvos en Turquía que non somos Portugal. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Nos botamos ya muñeira, estas coplas son de traca. Nos botamos ya muñeira, que estas coplas son de traca. Mas penso nos bailadores que xa creo que piden papas. Ai, ai la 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 la, ai, ai non, ai la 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 la. Ai depende ponde mires, ai dixocho eu a ti. Ai depende ponde mires, ai dixocho eu a ti. Liñares dixo que non, pero ela dixo que sí. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. É que miro pro Liñares, isto tenche moito aquel. É que eu miro pro Liñares, isto tenche moito aquel. Eu creo que o bailador tenche pilas Duracell. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Iso xa é anticuado, eu xa dixo nestes lares. Iso é che anticuado, eu xa dixo nestes lares. Hai que ser ecoloxista e levar placas solares. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Donde van? Esto non pode pasar, é que pra min son os mellores. Esto non pode pasar, é que pra min son os mellores. Creo que iban beber auga, que saian os bailadores. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Ei, veño. E xa imos rematando, e xa imos rematando, e xa imos rematando. Outra. E xa imos rematando, e xa imos rematando. Ai, ai la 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 la, ai, ai la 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 la. Témonos que rematar, e xa o digo a tal hora, que xa ven aí o xurado, e creo que nos chimpan fora. E xa temos que marchar, xa chegamos nos o cupo, damoslle unha ovación aí para todos os grupos. Unha ovación ben grande, que hai que ter moita cordura, e que viva a Xiradela, que viva a nosa cultura. Un orgullo vir Arteixo, un orgullo estar aquí, e que viva a Xiradela por facer moito país. Pois que viva a Xiradela do revés e do dereito. Moitas grazas a esta xente, despídense os regueifeiros. Pero antes de despedirnos, para min é un atranco, aí pido unha ovación, aí para a gran Lupe Blanco. Moitas grazas a esta xente, diu aquí a regueifeira. Aplausos a meu irmán, o Josiño da Teixeira. Agora xa rematamos e a min xa me entra tos.
Un aplauso a Xiradela, o mar grande para vos. Teño que botar a copla e non a boto de balde. Faime moita ilusión ter aquí a Franci González. Ai, que vivas sempre, Franci, eu veño de Redondela. Aí tienes algo pelota, ai a cousa traetela. É que o tiña que cantar e cada un sabo que di. Hai que decilo ben forte, é a mellor do país. Forte aplauso. Moitas grazas. Gracias por todo, queremos vos.
Ben. Imos continuar, temos que dicir unha cousiña. Unha cousa que importante. Creemos que, xa que estaba pasando tan ben, podemos seguir disfrutando, facer foliada, xantar hoxe todos xuntos, e os premios xa os entregaremos hoxe ás 10 da noite, se vos parece ben a todos. Deixámoslo para as 10, así, canto máis emoción, pois mellor. Non, entregámolos agora. Sí. Bueno. Pois antes de entregalos, entón, queremos facerlle primeiro un pequeno agasallo a todos os mestres que viñeron con estas magnífica xente que veo aquí a tocar, porque ao final, gracias a eses mestres, están hoxe aquí demostrando todo o que saben. Entón, vamos a comezar a nomealos, por favor, que suban todos para arriba e imoslle ir dando un pequeno agasallo a cada un. Lucía Vázquez, por favor. Miriam Luaces. Alex Insua. Felipe Sar. Sandra Dieguez. Mari Carmen Barreiro. Noelia Barrera. Uxía Verdía. Patricia Seoane, Marita Guiadáns, Miro Regueira, Marc Cancela, Manuel Rodríguez, Vieito Pereira, Marina Torrado e Alba Faro. Hoxe non vai subir porque non puido vir, pero tamén un importante aplauso para ela. O traballo desta xente é maravilloso e se non fora gracias a eles, hoxe non sería unha xornada tan divertida e a música tradicional non tería tanta continuidade. Por lo tanto, penso que é de valorar, pero en inmensidade, o seu esforzo diario. Así que, por favor, outro forte aplauso. E agora deixámoslle que se vayan colocando en riba do escenario pola parte de atrás dos concursantes para poder empezar agora sí a repartir os premios aos concursantes. Espero que queden aquí arriba do escenario para poder disfrutar con eles deste momento bonito. Sí, un carabel máis por aquí, unha rosiña. E bueno, antes de nada, comezamos coa categoría A. Empezamos coa categoría A e o primeiro que imos a entregar vai a ser o agasallo ao mellor vestiario. Correcto. Este agasallo ao mellor vestiario, doado polo Concello de Arteixo, e vai a facer entrega del unha das membros do xurado, que é Cristina González Laya, e vai a ser ao grupo Abelaíñas da Asociación Veciñal de San Miguel de Vilela. O terceiro premio, que consta de trofeo e 100 euros doados polo Concello de Arteixo, e fai entrega á vicepresidenta da Asociación Xuvenil Xiradela, Olaia López, e para o grupo Pícaros da Asociación de Coirós. O segundo premio, que consta de trofeo e 200 euros, vai a facer entrega del outro membro do xurado, Guillermo Ignacio Costa, e vai a ir para o grupo Abelaíñas da Asociación Veciñal de San Miguel de Vilela. O primeiro premio desta categoría, que consta de trofeo e 300 euros doados polo Concello de Arteixo e do que fai entrega José María Sánchez Novo, teniente alcalde do Concello de Arteixo, é para o grupo Paroleiras da Asociación Cultural Xacarandaina.
Pois nada, rematada unha categoría, pasamos coa seguinte. Vamos agora á categoría B. Empezamos co premio ao mellor vestiario, doado polo Concello de Arteixo, e vai a facer entrega Belén Mato, tamén membro do xurado nesta ocasión, e vai a ser para o grupo Xoaniñas da Asociación Cultural Xacarandaina. O terceiro premio, que consta de trofeo e 100 euros doados polo Concello de Arteixo, e do que fai entrega Lupe Blanco, regueifeira bergantiñana, e para o grupo Petís de Castromao, do Grupo Folclórico Cear de Castromao. E o compañeiro de Lupe, Josiño da Teixeira, vai a facer agora a entrega do segundo premio, que consta de trofeo e 200 euros doado polo Concello de Arteixo, e vai a ser, agora, Josiño da Teixeira vai te preparando porque vas facer entrega ao grupo Repoludas da Escola de Música e Baile Tradicional de Coirós. Vemos que teñen moita animación por aquí. E o primeiro premio desta categoría, que consta de trofeo e 100 euros doados polo Concello de Arteixo, do que fai entrega a nosa directora da Escola de Música da Asociación Xuvenil de Xiradela, Franci, e para Lareteiras, da Asociación Folclórica Santiaguiños de Boimorto. Bueno, moitísimos parabéns a todos, pero tamén aos premiados, que vexo aquí que agora o primeiro premio estaban a punto de sair correndo xa con el. Moi ben, moi ben, moi ben. Pasamos agora á categoría C, é o premio ao mellor vestiario, doado polo Concello de Arteixo, e vai a facer entrega del Belén Mato, e vai a ser para o grupo Pingas de Son da Asociación Cultural Xacarandaina. O terceiro premio, que consta de trofeo e 100 euros doados polo Concello de Arteixo, do que fai entrega a vicepresidenta de Xiradela, Olaia López, e para as silandeiras da Asociación Municipal de Coirós. O segundo premio, que consta de trofeo de 200 euros doados polo Concello de Arteixo, e vai a facer entrega Lupe Blanco, grandiosa regueifeira de Coristanco, e vai a ser para o grupo Pingas de Son da Asociación Cultural Xacarandaina. E por último, o primeiro premio desta categoría, que consta de trofeo e 300 euros doados polo Concello de Arteixo, e do que fai entrega ao membro do xurado Guillermo Ignacio Costa, e para Xaviñanas, da Universidade Popular de Corcubión.
Rematamos 3 categorías, pasamos á última categoría, a categoría D, a categoría da nosa idade, de Eva máis miña, dos 25 anos, de 17 para arriba. E vamos agora co premio ao mellor vestiario, doado polo Concello de Arteixo, e vai a facer entrega unha voz maravillosa, que ademais tamén é directora da Escola de Música de Xiradela, que é Franci González, e vai a ser para o grupo A Irexa da Casa Cultural Artística e Deportiva de Areas. O terceiro premio, que consta de trofeo e 100 euros doados polo Concello de Arteixo e do que fai entrega a membro do xurado Cristina González, é para o grupo Barulleiras dos Santiaguiños de Boimorto. Vamos agora co segundo premio, que consta de trofeo de 200 euros doado polo Concello de Arteixo, e vai facer entrega tamén unha persoa que non é de Bergantiños, pero namorou da Regeifa tamén, que é Josiño da Teixeira. E o segundo premio vai ir para a Asociación Cultural e Deportiva de Carcaxía, para o Grupo Meigallo. E xa para rematar, o primeiro premio desta categoría, que consta de trofeo e 300 euros doados polo Concello de Arteixo, do que fai entrega José María Sánchez Novo, teniente alcalde do Ayuntamiento, e para o grupo Guriñas de Castromao, do Castromao de Mondariz. Se hoxe estamos aquí, non é simplemente por un concurso de premios. Perdoa, Eva, ti querías acabar, pero eu ainda vou falar un pouco máis. Solamente porque para chegar ao día de hoxe houve moita xente detrás que veu transmitindo de xeración en xeración a nosa tradición, foina traballando, foina mantendo viva, e foi facendo que hoxe non sexa isto solamente unha exposición pública, senón que sexa algo noso que sintamos de corazón. E creo que é moi importante precisamente agradecerlle a todas as persoas que nos deixaron o legado, a todas esas cantareiras que este ano se dedica tamén o Día das Letras Galegas. Así que, por favor, un forte aplauso para todas elas. Hai que agradecerlle tamén ao Concello de Arteixo que siga colaborando despois de tantos anos coa Asociación Xiradela, porque creo que estes feitos como o día de hoxe fan que isto siga vivo e que se siga mantendo no tempo. Temos que agradecerlle a todos os mestres, a todos os participantes, temos que agradecerlle especialmente ao xurado, tamén lle temos que agradecer a Lupe e Josiño, a todos os presentes, a todas as familias dos rapaces e rapazas, porque ao final isto ten que ser algo colectivo, que temos que construir entre todos e que temos que manter entre todos. Entón eu creo que é moi importante que todo o que hai aquí, que se manteña, que se siga vivindo e que se pase ás xeracións futuras. Entón, un forte aplauso pola música tradicional.
E con isto imos pechar o evento, pero antes de nada, medre a música tradicional. Medre! Outra. Medre a música tradicional. Medre! Moi boas tardes a todos. Graciñas a todos por vir.